O Salón de Plenos do Concello Noiés acollía esta mañá a presentación da campaña Lazos de Vida, que promove a Asociación Cultural e Deportiva Senda 21, en colaboración coa Axencia de Doazón de Órganos e Sangue. A iniciativa, cun carácter solidario, incluirá varias propostas. A primeira delas consistirá nunha charla o día 10 de novembro no Coliseo Noela sobre os distintos tipos de doazón. A charla precederá a outra proposta da campaña, unha andaina solidaria baixo o lema Rego de Vida, a favor da Asociación de Trasplantados de Médula Ósea, a Sotrame. Que o vindeiro sábado 10 de novembro o Coliseo de Novia acollerá a partir das 6 da tarde unha charla sobre a doazón en maiúsculas. Falaremos dos distintos tipos de doazón que desde ADOS promovemos no ámbito do noso sistema sanitario público e que tantas alegrías nos teñen dado, non? Este será o punto de partida para unha campaña que se prolongará durante toda a semana. E así o domingo 11 de novembro, Senda 21 organiza unha andaina solidaria que leva por nome Regos de Vida. Que todo o mundo poida vir, a ruta é moi sencilla, son 10 kilómetros. En inicio vamos a mostrar o que é a nosa ría, a ría de Noia e Muros, facendo un percorrido pola zona da Barquiña, a zona das Saíñas, Punta Paralada, ata chegar ao Rego das Cunchas. Creo que temos que sentirnos moi agradecidos e moi orgullosos de que haxa xente que teña iniciativas como esta que promoven en interese daquelas persoas que teñen un problema de saúde, que teñen un problema grave, un problema que dificilmente lle permiten moitas ocasións pois realizar a súa actividade diaria e que gracias a ese traballo desinteresado, gracias a esa acción solidaria, pois consiguen que a sociedade visualice ese problema, que a sociedade se sensibilice con esas doazóns e creo que temos que sentirnos orgullosos de que haxa xente que leve a cabo iniciativas como esta. A Axencia de Doazón de Órganos e Sangue procederá tamén os días posteriores ao desenvolvemento da campaña a enviar as súas unidades móviles aos distintos municipios das comarcas do Barbance Muros Noia, animando a todos os veciños a doar, un xesto importante e solidario que permite salvar moitas vidas.